Entón estes tíos son tan sinvergüenzas que se reúnen ca patronal e unha das primeiras medidas que toman é quitarlle os 426 euros que se está dando a moitos desempregados que xa non teñen estes recursos. É dicir, que van a condenar a marxinalidade e a pobreza máis absoluta a miles de ciudadanos no Estado, mentras están dando miles de millóns de pesetas aos oligarcas. E isto diz que é un partido de esquerdas. É auténticamente escandaloso o que están facendo. Están de novo debilitando o Estado. Vedes que o pouco que había público están o privatizando. É dicir, é curioso isto, non? É dicir, o Estado ten problemas de déficit, polo tanto ten que buscar fontes de financiación, de obter recursos. Curiosamente, o pouco que ten, que é rentable e que lle está dando esos recursos, véndenllo tamén a patronal, entreganlle a patronal, os aeroportos, o tema das lotería. Entón, que lle vai quedar ao Estado? É dicir, como se vai defender ao Estado? Que iso foi o que lle pasou tamén a Irlanda. Irlanda reduciu, tiña unha fiscalidade do máis baixa do mundo. As empresas pagaban de imposto de sociedades o 12% e pico. Entón, iban as empresas, claro, a cantidad de multinacionales instaláronse en Irlanda. Entón, mentre lle foi ben o negocio, de puta madre. Pero resulta que vai mal e o Estado irlandés non ten recursos. Non ten recursos. Porque os recursos que podía ter a través da fiscalidade, resulta que os estuvo deixando en mans das empresas. Esta é a mesma política que se está seguindo aquí. Primeiro, aquí privatizáronse empresas do Estado que eran altamente rentables. En sectores estratégicos da economía, no sector financiero, había empresas públicas. No sector da telecomunicacións había empresas públicas. No sector da enerxía había empresas públicas que eran ingresos moi importantes para o Estado e que pois o Estado podía dedicálos a desenvolver determinadas zonas con criterios sociales. Iso todo foise entregando ao capital privado a precios de saldo, na época de Felipe González e na época do señor Aznar. É dicir, que aquí tanto dá PSOE, PP, nós levamos moitos anos berrando que a mesma merda é, e desde logo este tipo de políticas confirman que iso é así. Bueno, pois o pouco que hai público, veñen tamén os grandes capitostes, os representantes da oligarquía española, reúnense con Zapatero e din: oiga, mire, déixese de cachondeo e privatice tamén todo isto. Encima, quítelle 426 euros aos desempregados, que son moitos cartos, Son moitos cartos. Claro, estes señores ganan miles de millóns de euros, que os teñen en paraísos fiscales, non pagan un puto peso por eles, pero aquí os desempregados cobran 426 euros, hai que quitarlo. Entón, isto, compañeros e compañeras, é auténticamente escandaloso. Eu creo que nunca, desde fai de logo moitos anos, vivimos unha situación tan dura e tan dramática para a clase traballadora. E a isto hai que responderlle. Nós somos conscientes que a situación é difícil, entendemos perfectamente que haxa medo nas empresas, incluso a perder o posto de traballo e a hora de salir e reivindicar. Entendemos que haxa medo nas empresas. Ora, tedes que entender unha cousa, isto ou lle damos contestación a través da mobilización social ou isto non ten salida. O panorama que vamos de cara ao futuro vai ser moito máis duro que o que temos hoxe. Estos non paran, non paran. Vai ser moito máis duro que o que temos hoxe. Polo tanto, hai que salir, hai que mobilizarse. Se cadran as primeiras mobilizacións, pois somos 50 ou somos 100, pero hai que estar aí, e se hai que salir 20 veces 100, saldremos 20 veces 100. Pero eu creo que ao final vamos a conseguir que esas 20 veces, primeiro seremos 100, pero terminaremos sendo 1000, 2000, 5000, 100000, cando a xente se dé conta que isto non ten outra salida. Este modelo económico non nos sirva á clase traballadora. Temos que modificálo. E iso só podemos facer nós. Que non vai facer? Aqueles aos que lle vai moi ben con ele. Eses non o van a facer. Os que gobernan actualmente, pero se os que gobernan actualmente é o modelo que defenden. Polo tanto, só a través da mobilización e da contestación social podemos conseguir que haxa cambios neste modelo. E podemos plantexarnos ir a un modelo económico e social que sexa máis xusto para a maioría social que somos os traballadores e traballadoras, donde haxe unha garantía real do reparto da riqueza. A riqueza que na crea non son os especuladores.
non son o presidente do BBVA, nin do Santander, nin do Popular, nin o de Resol, nin outro. Que non crea é a clase traballadora producindo todos os días. Esos son os que xeneran riqueza. Os outros son especuladores. Especulan con eso. Pero quen creamos riqueza somos nós. E, polo tanto, hai que ir a un modelo de sociedade que nos garantice que aquela riqueza que creamos que vai vir parar a nós. É dicir, que vai haber un reparto realmente igualitario desa riqueza.